A CIGA convocou este xoves asembleas e movilizacións de delegados e delegadas en rexeitamento aos orzamentos presentados pola Xunta e polo Goberno do Estado, profundamente regresivos e antisociais, e que non farán máis que aprofundar a crise para a clase traballadora. O secretario xeral da Central, Xesús Seixo, participou da Asamblea de Vigo, onde realizou un análise sobre as consecuencias das políticas neoliberais sobre as condicións de vida da nosa clase, adiantando a posibilidade dunha xornada de loita e paros en protesto pola situación da negociación colectiva após a reforma laboral do Partido Popular. A política que está seguindo de deterioro das nosas condicións laborais era fundamental para a clase traballadora que a negociación colectiva pudera seguir sendo ese instrumento de presión e de reivindicación. Bueno, sabedores deso de presionaron ao goberno, presionaron ao PSOE, presionaron ao PP, E, lóxicamente, a calqueira deles é fácil presionálo. E ao PP moito máis, porque ao final son todos o mesmo, non? E conseguiron, pois, eh, cousas moi importantes na reforma da negociación colectiva. Un deles que é darlle prioridade ao convenio de empresa frente ao convenio de sector. É dicir, antes ti non podías negociar un convenio de empresa pactando condicións por debaixo do que estaba recollido no convenio de sector. Oxe, eso pode facer. Estou claro, imaginevos nunha estrutura de empresarial como a galega con tanta pequena empresa o fácil que é o empresario presionar o representante dos traballadores nesa empresa para que lle negocie un convenio de empresa por debaixo do convenio do sector se si ti non conseguías negociar un convenio novo todo o que estaba pactado aí eso tiña continuidade mentras non se negociara outro convenio novo bueno, eso ora ten como máximo un período dun ano Polo tanto, a partir dese ano, o empresario, se si non hai convenio novo, pode poñer a todo mundo a condicións mínimas, o que é o Estatuto do Traballador e o que é o salario mínimo interprofesional, co cual pode provocar a caída generalizada dos salarios. Lembrou, ademais, que calquera iniciativa unitaria con comisións e UGT ten que servir para lograr avanzos nas loitas, criticando a dobre vara de medir e a febleza na resposta das centrais sindicais estatais. Levamos meses intentando con comisións obreiras e con UGT chegar a un acordo chegar a un acordo de mínimos, pero de mínimos fundamentales, é dicir primeiro, que se comprometan con nós as tres organizacións sindicales a que non se vai firmar ningún convenio de empresa que pate condicións por debaixo do convenio de setor primeira condición segunda condición que vamos dar a batalla para que non se perdan os convenios sectoriales. Son fundamentales os convenios sectoriales de carácter provincial. É fundamental mantelos. Terceiro, dar a batalla para ir a convenios de ámbito galego para intentar, hai sectores donde compiten todos no mesmo mercado, que é o mercado galego, intentar unificar por esa vía o que son as condicións laborais dos traballadores e traballadoras de Galicia. Bueno, estamos intentando, insisto, coller a estas dúas organizacións sindicales nese acordo e comprometelos nese sentido. Cir, entendemos que aquí non se pode seguir falando de unidade, de ir xuntos o 10 de marzo e non sei que, cando despois por detrás están firmando nos convenios que son impresentáveis ou cando non se comprometen a algo como isto, que é pactar unha plataforma nun cunhas condicións mínimas que todos e todas nos comprometemos a respetar nos convenios colectivos. Entón, o que non sirve é facer unidade. Por arriba, salir un día todos xuntos en manifestación, e o día seguinte na túa empresa, se hai un ERE estarte traicionando, se hai un convenio estarte vendendo, é iso non é unidade. Iso é outra cousa. Nós esa unidade non a entendemos así. Nós a unidade entendemos na medida en que sirva para reforzar os nosos posicionamentos como clase traballadora para nós o ideal sería que houbese acordo e que pudéssemos participar todos e todas nestas movidas se si iso non é así, des a CIGA non vamos seguir esperando por ninguén non vamos seguir, porque nós temos a coherencia que temos defendemos os intereses que defendemos e iso non pode seguir agardando por, por ninguén e por nós tampouco e polo tanto vamos a, a tirar Informou, ademais, da campaña que a CIGA vai desenvolver de cara ao 10 de marzo, día da clase obreira galega, e que se centrará na defensa da negociación colectiva.